As rúas empedradas de Outeiro de Rei trazan o escenario perfecto para amosar a riqueza artesán de Galicia. Na feira anual que se celebra o primeiro sábado de xullo, conviven as olarías tradicionais galegas. Hai moitas diferenzas na olería tradicional da nosa terra, de Galiza. Estamos falando da olería tradicional, neste caso, da Ribeira Sacra, o que é coñecida por olería de Gudibós. O noso é Roda Baixa e provén do Neolítico Castrexo. Ah, por suposto que as olerías tradicionales teñen o material ao lado, sempre, non? Entón, nosotros sacámoslo ao barro, preparámoslo, a decoración tamén é atípica de Bonxe, que se identifica moi ben. En Bonxe temos o da terra xa que é moi leiteira, entón temos pezas moi específicas, a nateira, a queixeira. O traballo da artesana pois xa se ve, é o traballo que ela fai, e ademais que é moi buena. Como artesana é formidable, sí, de sempre. Para os artesáns, o que supón traballar de cara á xente é un poquinho dar a conocer o noso oficio e tamén que a xente se interese por os traballos tradicionais e que vexan pois, o potencial, non, dos oficios tradicionais, sobre todo pois, como a olería que temos aquí, a cestería. O Concello de Outeiro de Rei conta coa chega da Xunta de Galicia e da Deputación de Lugo. A apertura desta novena edición foi un dos primeiros actos na rúa aos que acudiu a presidenta da institución provincial. Manifesta o compromiso desa institución con todas estas persoas, con todos estes artesáns que de xeito agarimoso van conservando este saber facer, que por unha parte reflexa unha gran importancia cultural e por outro lado, como decía, reflexa unha fonte de riqueza para a nosa provincia, para a nosa comunidade autónoma. Na feira artesá tamén poñense a venda produtos autóctonos. Temos mel, principalmente, tanto oscuro como claro, dependendo da orixe floral, principalmente da zona dos Ancares, da zona de Cervantes, temos diferentes colmenares, pero todos por esa zona, e é un produto bueno, totalmente ecolóxico e da zona aquí de Galicia. Unha cita consolidada que cada ano atrae máis visitantes a Outeiro de Rei.